antes de que eu me incorporara a UICA a todas as xuntanzas para poñer en marcha este proxecto, tiñan un gran interese, ofreceunos, como xa quedastes 4 de vosotros esta noite, instalacións gratuitas, con cociña, é unha cousa a ter en conta que ningún dos outros concellos se prestou. Seguramente tiñan os mesmos recursos, pero sobre todo as ganas como eu creo que Melisa, como Aldeira tamén, que ela ten unha explotación de vacas, ve que, igual que a min tamén, que tamén a teño, ese interese de que a xente nova coñeza o agro, que se achegue, botar esa pequena semente, porque non saliredes todos pastores, seguramente, polo voso gusto, polo rural, pois acabaredes tendo un pequeno rebaño, ou máis grande, ou incluso decidides cambiar a orientación, pero polo menos daros esa pequena oportunidade. Este concello é un concello de gran tradición de rabaños, como acaba de decir Melisa, non quero repetir, pero creo que foi escollido bastante acertado. O do museo creo que vos vai a gustar a moitos de vosotros. E nada, temos aparte unha aldea modelo aquí, do rapaz que vamos ver pola tarde, que é un italiano, que se veu sentar aquí, con cabras, e xa os falará ele en primeira persoa. Temos tamén a Xoán, aquí en Vilariño, temos outras explotacións tamén, e creo que pouco a pouco se van a ir sumando máis. A idea é esa, é pasar de non a ver que queren estes hippies, que realmente é como se orientou primeiramente esta escola de pastores, ou non a ver como se hai xente, se te xente. Eu creo que as cousas non son posibles hasta que se intentan. Se se lles poñen ganas e unha orientación práctica, porque xa empezaste os cursos teóricos, online, e eu creo que eso é unha turra que